Que tal, boas tardes, benvidos a entrevista dual de Radio e Mais Televisión de Televigo e de Radio Vigo que facemos todos os martes aquí no plató de Televigo e hoxe temos con nos a un dos maiores expertos que temos precisamente en como hai que facer para darlle un pulo A nosa economía verde, como hai que facer para darlle un pulo á nosa masa forestal, a galicia rural? Esa galicia da que tanto falamos é que afortunadamente pois hai moita xente, como Juan Picos, que traballan eh, para intentar que esa galicia verde pois siga sendo a galicia verde e non sexa a galicia marrón ou a galicia... Ex verde. Juan Picos, qué tal? Muy boas tardes. Boas tardes. En eso estades, precisamente, pois pues, bueno. aportando, axudando, traballando dende a de universidade, traballando como expertos tamén, e eh, eh, intentando, pois pues, sobre todo, darlle un pulo a esa Galicia verde, que segue sendo verde afortunadamente, toquemos Madeira por agora. Juan. Pois pues en eso, en eso traballamos eh todos os días, ¿no? Eh, además, traballando na, na escola de Enseñería eh forestal, pois pues, realmente o que temos que facer, a, a propia A propia función que temos, sí. a parte da, bueno, da docencia, eh do que sería a universidade máis clásica e unha parte que creo que de investigación e transferencia á sociedade que temos que facer en un tema tan importante para Galicia, como sería o sector forestal e o, o medio rural, pois pues todo o que fagamos sempre vai ser pouco, pero de logo por nós non vai quedar. Sen unha que é importante, un verán un pouco calmo, non? Con respecto a outros veranos como analiza Juan Picos como experto. En bueno, tanto, eh no... sempre a meteoroloxía é un factor eh moi influyente eh cando unha analiza unha campaña do, do de incendios forestais, no sí. este ano eh tivemos un, unha, bueno, unha fortuna eh que que bueno, con varia, con, con periodicidade tivemos algunhas precipitacións eh para o noso medio forestal, iso é unha bendición. É Seguro que algún que tuve aquí na playa non opinou mesmo. Ese xullo chuvioso é <laughs> maravilloso para Galicia <laughs> Verde, non? Vai dar moita producción, eh, digamos, non só nas árboles, sino nos cultivos, etc. E vai manter o, o chan e a visitación en condiciones de humedade, por polo tanto a propagación eh, perigosa de incendios forestais pois é moito máis improbable. Non? Então, bueno, pois iso acompañou... Tamén eh, creo que algunhas das cousas que se están a facer tamén da Consellería de Medio Rural están a uh -huh. axudar. do punto de vista da formación do dispositivo, hai unha serie de cousas que están abertas, pero bueno, eu creo que é moi é moi cedo para decir que eso ten influencia nun resultado na campaña, claro. sobre todo cando o factor meteorológico tamén ten moito que ver. Pero importante, Juan non vai ser a guardia, ¿non? No. Porque este ano foi bo, entre aspas, pero ollo quando que ven, porque estamos vendo como xa eses incendios de nova xeración Están a arrasar moitísimos sitios, as imáxenes de Grecia, as imáxenes de Atenas mesmo, non? De Turquía, de outros países, eh, eso é unha realidade que está aí, claro. Sí, eh, digamos, o que foi este ano a nosa bendición foi a súa condea. Eh, cando entra o, o aire úmido e embrao pola parte atlántica, chega o vento moi quente e reseco, a parte leste do Mediterráneo. Sí. E, por tanto, cando nos estábamos tendo ese xullo eh, chuvioso, eles estaban tendo unhas eh, temperaturas de récord e, sobre todo, unhas humidades e un período de seca moi prolongado. ¿no? Eh, por lo tanto, xogar, xogar esa, esa lotería é eh, eh, complicado porque tarde ou temprano pode che tocar. ¿no? Por lo tanto, mm. hai que Bueno, hai que traballar, hai que mellorar, hai que seguir aprendendo, Porque moitos destas, destos comportamentos que estamos sendo quen de ver nos, nos lumes, nos ten que levar a reflexionar eh, e revisar o noso coñecemento para ver si hai algo que se nos está a escapar ou hai alguna outra maneira de facer as cousas. Eso ten que ser absolutamente permanente porque eh, bueno, pois o lume o, e o cambio climático non espera por nós. Claro, eses dous aspectos. Non? Agora parece que nos últimos tempos ata que chegue un tram da vida e volta un pouco a casía de saída, se está a reactivar de novo a preocupación máxima, non sei se tamén se tratarán as seguintes COPs polo cambio climático, polo contexto que que pode chegar en breve, Juan, non sei se isto é bo, non, que de novo salten esas voces que lembrábamos da COP de París, da uh -huh. COP 21, que hai tempo que estaban un pouco así emudecidas. Non? Bueno, e claramente algúns personaxes, eh, digamos, de, de moita soa a nivel mundial teñen moito que ver moitas veces co propio discurso También. da, da sociedade dos medios, decir, ten moita influencia eh, porque teñen, teñen probablemente os millores altavoces, eh, digamos, para ese tipo de ideas. Non? Eh, o cambio climático é un feito, eh, de feito, ahora o asunto é conseguir que non sexa o peor posible, xa non é Digamos, non estamos en condicións de vitálo sino en condicións de evitar que se sea moi grave e eh, creo que é un poco a, a labora en todos os seidos da vida Digo, no noso consumo e eh, do punto de vista de dos que estamos a traballar con, con recursos naturais que a súa vez son eh, unha ferramenta para loitar contra o cambio climático, pero tamén son grandes afectados polo cambio climático eh, Pois temos claro. eh, doble traballo. ¿no? como se ten que preparar ou se está a preparar dentro do seu punto de vista e como experto a Juan Picos pregunto lle, Galicia tamén un pouco tendo en conta como nos está a afectar antes falábamos fora de de pantalla como eh, o estudo de auga de Vigo e da área metropolitana de toda esta contorna era un dos temas dos que reactivamos e voltamos a falar hai semana e pico eh, como ten que traballar Galicia esa Galicia verde eh, para, para o seu futuro inmediato, Juan? Bueno, unha das primeiras este... cousas que temos que temos que traballar moito en saber o que está a pasar, o que pode pasar. O consenso da suba de temperaturas a nivel global, eh, para o cual hai un, hai un consenso claro, non é tan fácil de determinar como afecta a un sitio concreto, neste caso Galicia. Hai algúns escenarios que indican que pode enfriar, eh, ter máis períodos de seca. Bueno, estamos nesa... Bueno, vivimos nun sitio de meteoroloxía e climatoloxía variable sí. en función de como, de como ven o vento e, por tanto, determinadas eh, digamos, prospeccións indican que pode haber máis períodos de seca pero, bueno, non no acaban de ser concluintes creo que temos que facer moito máis traballo aplicado eh, de prospección de por onde nos vai eh, a vir estas, estas afecciones e, sobre todo, temos que empezar a prever e eh, poñarnos nos casos peores precisamente para podernos adaptar, porque tamén o medio non é algo que se adapta do noite a mañán, ainda que teñas moitos cartos. Eh, se eh, si falamos de masas sí. forestais, sí, sí, pois pues sí, as sí, masas sí. forestais non, non se cambian de sitio eh, de un momento a outro, eh, se cambian as especies e se cambian as edades, hai que o, as árbores tardan tempo en crecer. Eh, por lo tanto, temos que ter moi claro que ter que facendo e, como mínimo, ir sempre, eh, un palabra que, que tamén está ahora mismo de moda, que o concepto da resiliencia, sí. pero na ciencia forestal é un concepto que manexamos desde de hai moito tempo, ¿no? a resiliencia é algo que é capaz de absorber os impactos e os cambios, eh, de, digamos, afectándose o menos posible. ¿no? Sí. O traballo na, na selvicultura, a xestión de, de masas mm. forestais, un dos seus seus é a resiliencia. Temos que buscar masas que van a durar décadas sí. e polo tanto temos que intentar buscar masas que sean capaces de resistir aquilo que es poida pasar. Bueno, pois pues esa filosofía eu creo que temos que exportala un pouco á sociedade. Temos que irnos facendo máis resilientes, sin ter moi claro por onde nos vai venir algúns dos impactos, pero van vir seguro hai que repercutila na sociedade, en eso estades, os expertos apoiando, traballando, Eu hmm, pregunto, Juan, como vai ese traballo de plan forestal? Hai recollidas moitas desas inquedanzas, moitos deses puntos que son absolutamente necesarios en o punto de vista dos expertos. Eh, como vai ese traballo eh, para artellar precisamente todo o que ten que ser o futuro, as próximas décadas aquí na nosa comunidade? Pois pues eu creo que o plan forestal, eh, dende logo, algunhas das cousas que eu, que eu comparto e que... E que gustaba ver en un documento como o do plan, creo que sí que as recolle, seguro que hai opinións para todos os gustos, porque é un, é un documento moi amplo, mm. eh, con moitas eh, visións, eh, por tanto, bueno, é, é, moi difícil ter, digamos, a satisfacción total, pero eu creo que un avance, do meu punto de vista, dous eh, feitos moi claros. Primeiro, un, compromiso de unha revisión moito máis frecuente, e eh, a xeración dunos indicadores que nos permitan ir seguindo o plan forestal, non é tanto ter un, un corán, E xa está, eh, no? xa, está sí, eh, xa veremos un pouco que pasa con el, é inamovible no tempo como ter un documento que no fondo é unha guía establece un patrón pues, de seguimento, de medición e de toma de decisións en función de por onde van as cousas eu sempre son partidario deste tipo de aspectos sobre todo neste momento tan cambiante e por outro lado creo que é moi importante a aposta que se fai ainda que eh, que eu diga pode soar interesado porque estamos colaborando dentro da Universidade de Vigo, tamén a Universidade de Santiago neste traballo, creo que o, a filosofía do, do desenvolver un inventario forestal eh, continuo para Galicia que Ti sempre vai... defendiche defendiste iso, que? Sí. Como podemos explicar? Que, en que consistiría precisamente el poder desenrolar o poder desenrolar ese inventario forestal? Bueno, eh, se si estamos preocupados pola, por exemplo por, por facer unha analogía, pola nosa saúde sí eh ter a capacidade de irnos evaluando de xeito continuado, e ir vendo se si o a nosa sangue ten uns indicadores ou outros, etc. eh nos daría algo máis de tranquilidade, no? Mais que se si nos dixeran, bueno, moi ben, hoxe estás ben, ben dentro de 30 anos, e eh, facémosche outro análisis de sangue, é bueno, claro. teríamos, bueno, pois en, en Galicia os recursos forestais estaban máis ou menos midindo cada 10 anos, Eh, eh, e despois ese estatus que se medían ainda tardaban 2 ou 3 anos en chegar con lo cual mm, estábamos sempre comendo pan receso por decirlo de alguma sí. maneira eh, eso é válido en outras comunidades autónomas onde os, os crecementos e a dinámica que teñan as masas forestais son moi lentas pero para Galicia eh, eh, era inasumible. Do punto de vista do, por exemplo, do, do, do mercado, saber canta madeira uh -huh. pode haber o mercado, as empresas que podan facer as súas investimentos, pero tamén a política forestal, se si está plantándose máis dunha, dunha madeira que outra, se si está plantando máis en unhas zonas que en outras, ser quen de ir tendo un seguimento moito máis eh, periódico e máis frecuente deses datos, vai dar instrumentos precisamente para que o plan forestal sea capaz de ver se si se están cumplindo as súas previsións, e tomar medidas se non se fai, non? Ou se sí, se están sí, cumplindo, sí. pero se está xerando outros problemas. E eu creo que o importante de todo eso, eu sempre defendí que, que ademais, sobre todo, axudados de das novas tecnoloxías que ahora mismo temos, eh, satélites, eh, medición láser, eh, moitos modelos matemáticos, eh, somos quen de intentar, eh, bueno, pois, facer un un desenvolvemento propio para Galicia apoiándonos no, no máis novo. Eu creo que ademais Galicia está facendo un, un esforzo en en desenvolver un inventario forestal eh, bastante innovador comparado con outros que hai noutros países. Pau, no? pues e por lo tanto creo que é unha boa é unha boa nova e eh, ademais A, a, a outra da cosa que, ademais, prodúceme moita, moita alegría poder decir, Ajá. é que apostouse porque dende as, as universidades galegas, en este caso, a Universidade de Santiago e a de Vigo, que somos as que temos titulacións forestais, claro. esteamos a investigar xunto con o Senado de Medio Rural en desenvolver este instrumento. ¿no? Que iso é normal, o sea, a Universidade de Stuttgart, <laughs> co todo desenrolo da automoción, pois pues está claro que ten un papel preponderante fundamental. Aquí temos a Champions das Forestais aproveitémolo, non? Juan? Claro, eh, eh, sí, creo que, que sí. Dito ¿no? dito, no, así, soa normal, o que pasa que sabemos que normalmente ás veces as cosas normales non son tan frecuentes. ¿no? Pero bueno, neste caso, xa digo, hai que, hay que, hay que alegrarse por ello. Eh, eu creo que se está, vamos, se está, vamos a desenvolver un traballo de feito bastante eh, riguroso para tentar definir primero como vai ser ese inventario, hasta onde podemos chegar e, ademais, se está facendo en colaboración co Consello Forestal de Galicia, Eh, donde están os propietarios forestais, as comunidades de montes, as empresas Donde eles tamén están poñendo as súas demandas De que debería ter o inventario para que fora útil no? claro. Eu creo que é un plantexamento bastante innovador eh, vamos, Coido que, que ha de traer bo, boas cousas para Galicia Moitas veces falamos da Galicia rural eh da Galicia baleirada ou de España baleirada, que que falouse moito coa chegada de Teruel existo congreso, por exemplo, e que agora falase menos, isto isto é, é verdade. Cando eh apostamos por darlle un pulo a Galicia verde, a Galicia rural, isto tamén ten que ter complementos de que a vida sexa fácil para a xente que estea no rural. Estamos vendo, e falábamos antes, noticias de peches de caixeros automáticos, de servicios, cada vez máis eh, complicado poder chegar. Eso redunda en perxuizo desa Galicia rural, desa Galicia verde, eh, Juan, ¿o como ten que ser a marida xo equilibrio? No? Eh, claramente, eh, claramente, sí. Eh, o que está claro é que, á veces, cando se está falando da, da política rural, da, da demografía do rural, eh, se tende a, a pensar que eso ten que ser como era fai 60 anos, non? Eh, e, dende logo, tamén hai que reinventar un pouco ese rural. O rural ten que ser un sitio donde eh, unha xente poda desenvolver a súa vida eh, cas mismas acceso a servicios eh, eh, e tecnologías que poda desenvolver unha persoa na, na, na cidade. Non? Eh, ás veces, ben sellado ao que é a xestión do medio, a agricultura ao seu redor, pero tamén Eh, bueno, pois pues, aproveitando o que nos uh -huh. tamén nos está a dar o, o teletraballo e a posibilidade do traballo sí. remoto, tamén poda dar eh, posibilidade eh, de que determinados postos que estean relacionados con ese tipo de actividades se podan desenvolver no rural. Claro, un rural sin conexión, eh, sin servicios financeiros, eh, sen un acceso fácil á educación infantil ou á saúde. Tamén. Eh, bueno, pois pues, no fondo o que nos dá é unha unha ecuación que ten unha solución fácil, o que necesite esas cousas ten que irse a outro lado, non? Por tanto, eh, o que temos que estar pensando é es en ese novo rural, que tamén temos que inventálo. Temos que eh, respetar o que temos no, no, no medio rural, pero inventar un medio rural con outra maneira de facer. Eh, eso vai necesitar... Tamén evoluciona o medio rural, tamén se moderniza. Exactamente. Tecnolóxicamente estamos a ver tamén en, en moitísimas industrias que están no agro, eh, que están no rural e que están modernizadas, pero tamén teñen que ter esas posibilidades. Claro. A día no? de, o sea, de hoxe, que unha, que... unha explotación eh, leiteira ten que ser quen de estar conectada co seu proveedor para saber cando ten que ir a recoller ou unha máquina eh, forestal, e de feito, algunhas cousas tamén estamos facendo na nosa escola, eh, pode estar perfectamente conectada en liña con, o camioneiro para millorar a logística, eh, ir enviando información, mesmo ao propietario que lle vendou a madeira a, a empresa saber cando está empezando a cortar a súa madeira. Eso deberíamos ser quen de facelo porque a tecnoloxía o permite. Que non o está permitindo? Pois pues, fundamentalmente pois, pues, ou as infraestructuras ou ás veces a falta de, de aposta en, en, en que realmente ese, ese poda ser o noso, o noso rural. Non? Eh, se si non ponemos esa, bueno, esa sobreprotección eh, sobre todo para arrancar estes temas porque sí. probablemente a unha compañía ou a unha, a unha entidade financiera non lle compensa se si fai os números en crudo por ese ratio de habitantes, ter unha determinada instalación. Temos que ser quen de sobreprimarla precisamente para manter o que temos e que eso poda medrar. Pero é un círculo vicioso. Se non tes servicios, haberá sí. menos xente, sí. porque unha persoa xoven nese, nesa vila, non falamos sí. xa de parroquias uh -huh. perdidas nun municipio, non falamos de vilas de case 5.000 habitantes sí. como portas que poden sí. perder eses servicios, E eh, estás dicindo, xóvenes, Baite de aquí, ¿no? Sí, o sea, no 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 fondo de linguaxe non verbal claro, que é moi efectiva. Claro que di, non, claro, que esto dos viaxeiros, ¿no? Setites o tren Celta a, que conecta a segunda capital de Portugal como é Porto coa primeira cidade do noroeste, que Vigo cun tren chuchudo a 80, pois pues, claro, non, é que hai poucos viaxeros, claro. Sí, sí. Que, no, é que non... mellor coller o coche e emitir Non control. queremos o tren bala, en... pero, home, un tren un pouquinho que... Sí, sí. Non, pero eso, eso é, é así. Sí. Entón, por tanto, creo que que esa sobre... Eh, bueno, sobrecoidado en, en dar esas oportunidades ao medio, ainda que o ratio, o coste por persoa, o coste por habitante, obviamente vai ser superior, sí. claramente a longo prazo é o único que pode estabilizar e revertir algúnas poblacións e, sobre todo, desenvolver moitos proxectos que seguramente teñan como escenario o aproveitamento dos recursos do medio rural que van xerar eh, moitas oportunidades tamén económicas e eh, ben tamén a que a nosa paisaxe estea ben mantida, eh, protegida de lumes forestais e tamén poda ser un, un Eh, un elemento clave eh, nun dos sectores que, de logo, non escoitei ningún político eh, rexeitando que é o tema do turismo. Non? É eh, en o fondo, boa parte do noso turismo ten que ver ca nosa paisaxe e ca nosa ocupación do medio rural. Eh, non sempre sumamos eso cando estamos discutindo se si pode haber unha escola ou non. Sen dúbida. Pois, Juan Picos, moitísimas grazas por estar con nós e no. por achegarnos a o que é esa Galicia importante que grazas a, a xente como Juan Picos e toda a xente, os enxeñeiros que traballades e que estades non somentes a formar, senón a aportar dentro da de universidade, pois o que ten que ser o, o coidado, a final é darlle un pulo a esa Galicia verde e agardemos que non sexa a Galicia valeirada e que siga sendo esa Galicia rural que tanto nos gusta. Moitísimas grazas, Juan, por estar sí, con nos. Imos facer un alto e de seguido voltamos na radio, temos que falar de contextos diferentes que teñen eh, como protagonistas as redes sociais e que ten como protagonista o WhatsApp. Ollo cos novos timos do WhatsApp que nos trae Agustín Vivat agora.